O domingo 8 de outubro celébrase a andaina de Chantada e xa queda menos para inscribirse, deica o xoves, e que os organizadores poidan facer previsións. O tempo soleado parece que vai dominar nesa xornada e todos son bons sinais para apuntarse a este plan para toda a familia. Trátase xa da terceira edición dunha iniciativa que busca a participación tanto de veciños como de visitantes chegados de todos os puntos da comunidade galega. A andaina polo corazón de Galicia é posible grazas ao traballo do Club Atletismo Chantada e do propio Concello. Vamos ter moi bon fin de semana, entonces eso, pedir a xente que tiña así un pouco pendiente, que se anime, que se anote, e, bueno, tamén aclarar que nos dixeron así un pouco que pro tema de escribir os nenos, que a xente que igual que lle estaba costando un pouco máis, aclarar que é na mesma pasarela, é na páxina de Championship Norte. É facilísimo, te metes ali, é moi obvio, son 3 pasiños e tanto para adultos que pagan como para nenos que non, se fai por ali. Se calqueira se lle complica ou non o consegue, que se dirixa a xente de organización que lle botamos unha mão. A metade do percorrido será novidosa este ano para os que xa completaron a andaina en anteriores edicións. Andamos, entendo que entre os 21 e 22 km total. É andaina, non é competitivo, incluso estas novidades de 50% novo da primeira parte, é ata máis sinxelo e máis chan que o ano pasado. Por onde vai a transcurrir este tramo novo, máis ou menos? A saída sigue sendo, a saída chegada sigue sendo no campo de fútbol, puxemos un poquinho a saída, levámosla ás 10:30, eso si necesitamos moita puntualidade. Se sai do campo de fútbol, se tira ali por detrás das casas de Zaquín, se vai por diante do pabellón, e xa para que, así por debaixo do que era Renault, cara a Merlán, tal, e, bueno, hai unha parte ali final aquí entre a Carribeiras, que a verdade é que hai uns 500 metros espectaculares, vai baixando por un prado, deixando un soito, un castiñeiro ali a dereita, e así de repente aparece así marcado por un árbol a ribeira en todo o seu esplendor, máis toda a vista dende arriba ata abaixo, a verdade que é moi bonito de facer. Xa nos pasou a primeira edición, que a xente contempla facela correndo, non pasa nada, e simplemente aclarar unha vez máis que non é competitiva, de entrada non se basa en que é para disfrutar, e está pensada para a xente que a queira facer andando. Quen a queira facer correndo, pois non hai ningún problema, ten que sair por diante do grupo, por aquilo de que ninguén estorba ninguén, non se lles vai a cronometrar, e, bueno, insisto, está pensada para a xente que vai andando a todos os efectos. Un aspecto fundamental e clave do éxito desta cita entre o atletismo, o sendeirismo e o turismo son as facilidades para a participación tamén infantil. Está contemplado que podan participar rapaces a partir de 3 anos de idade, apoiados na empresa Velaísca, a empresa de tempo libre, que se vai facer cargo deles durante toda a mañá, o sea, calquer pai ou pais e nais que queiran deixar os rapaces, o mellor que dicen, bueno, quero facer a andaina, pero teño rapaces, bueno, podían deixar ali un modo, a modo de gardería casi, porque elas se van facer cargo de todos os rapaces, xa digo, desde que empece a andaina de adultos ata que remate. Os pais cando rematen van poder recoller os rapaces ali, o sea, non van quedar solos en ningún momento, nun entorno totalmente seguro, e van ter actividades durante toda a mañá. Haberá unha andaina infantil e estes días todos son preparativos para que a xornada este a punto. Volvemos pasar pola gandeiría do Outeiro, que nos parecía un valor engadido que se lle deu ano pasado a andaina e que é moi interesante, e do resto, máis ou menos, o que é a segunda parte do percorrido é moi similar ao do ano pasado. Calquer persoa que teña un mínimo hábito de camiñar habitualmente pode facelo sin ningún problema. Si que é verdade que ten algún tramo na zona de Ribeira, ten algún tramo en costa que se fai un pouquiño duro, pero son poucos metros, eso súbese con calma e pode facer calquer persona sin ningún peligro. Estuvemos percorrendo todo o que é a andaina, limpando camiños que aínda estaban por limpar,
a brigada do Concello que se vai encargar desto, a cal lle agradecemos moito o traballo. Todavía ten pendiente de limpiar algunha zona que a nós, bueno, quedábasenos un pouco grande porque había bastante maleza, quedará limpa ahora durante a semana. Agradecementos vou non ler porque senón non me vou lembrar de todos, sobre todo aos colaboradores que colaboran con nós sempre en todos os eventos que organizamos. Neste caso, a Illas Moniz, Calambuco, Vía Romana, Forno de Castro, A Banca, Galletas Mariñeiras, Lugar da Veiga. Despois, por suposto, agradecerlle ao Concello todos os medios que poñen ao noso alcance nas propostas que nós lle facemos, e moi importante a todos os voluntarios. O concelleiro de Deportes, Diego Otero, tamén agradeceu a recepción de ideas para levar a cabo actividades que parten dos veciños. O que nos trae hoxe aquí pois é a terceira andaina, que non só se centra pois nese día da andaina, senón que a xente, bueno, despois de percorrer eses 22 kilómetros, pois se quedará a comer e, pois, bueno, seguirá desfrutando o noso pobo. Incluso despois, pois, bueno, eu sei que hai moitas andainas pois por Galicia, pero moi poucas, creo, pois, ca singularidade que presenta esta andaina de Chantada, porque durante todo o percorrido pois van disfrutar de paisaxes e paraxes pois únicos. Entón, pois iso fará que moitos dos que veñan facer andaina de calquer punto de Galicia pois que repitan outro día a visitar pois ca súa familia detenidamente pois o Concello e todas esas paisaxes. Entón, pois animalos desde aquí e, insisto, pois darlle as gracias ao Clube de Atletismo Chantada por estas iniciativas. Estamos traballando en conxunto pois para o ano pois ampliar e renovar, incluso, bueno, mostrarlles quizáis un pouquiño máis novos lugares do noso concello. A parte de colaborar con eles, pois dende a Brigada de Parques e Xardíns e de Obras, pois que limpan e acondicionan algún lugar que eles, pois como dicían, pois é máis custoso facelo por os medios mecánicos que non dispoñen. Tamén pois a coordinación da Policía Local, da Protección Civil, dos voluntarios, dos monitores das escolas que van a participar tamén, e con medios económicos.